O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Pois arrancamos ano falando de literatura, porque regresa Recuncho dos Libros. Novamente temos aquí en Radio Eume o vosso espazo favorito para que cada semana lle botemos unha ollada ás últimas novidades e a todos eses títulos que podemos desfrutar cada día na Biblioteca Rivera Rouco e, por suposto, unha protagonista fundamental é a nosa bibliotecaria Anabela, non? Son moi boas. Hola, boa. Retomamos co novo ano, retomamos tamén espazo literario e hoxe ao contrario que en outras ocasións que comezamos facendo, bueno, pois un pequeno repaso do que íamos ter ao longo da semana, hoxe falamos de como remataba o ano, porque temos unha lista moi interesante deses libros máis prestados, tanto para os máis novos da casa como para o público de máis idade, non? Pois sí, acabamos de sacar, digamos que, os hit do ano pasado e vamos a facer un centro de interese con eses libros, tanto de infantil como de público adulto, con eses libros máis prestados. Así, digamos que para comentar un pouco por enriba que foi o que máis triunfou o ano pasado, seguimos como outros anos con unha prevalencia da novela negra que ten moitos aficionados e moitos lectores, non? E de feito os catro primeiros libros que están nos 4 primeiros postos do ranking de libros prestados en castelán son dunha mesma autora, de Frida McFadden, que son La asistenta te vigila, El secreto de la asistenta, que tan de moda está, que agora ten tamén versión na televisión e demais, e que se ve eso que de repente pues, son os 4 libros máis prestados da biblioteca no ano pasado. E polo medio se coa, digamos, unha obra local, Terror Mortis, de Xosé Ferro, que tamén é un dos libros máis prestados tamén dentro dese xénero de thriller, de intriga e tal, e tamén algunha novela histórica como a novela de Chufo Llorens, Nada sucede la víspera, ou como a de María Dueñas, Por si un día volvemos. Por o medio tamén se aparece algo así, pero sobre todo predomina, digamos, a novela negra. E tamén autores moi coñecidos, porque dende Dolores Redondo, como sempre, ata María Dueñas, que falabas ti, Julia Navarro, decir, son clásicos. Sí, igualmente na novela negra, Dolores Redondo, Miquel Santiago, o sea, estes autores que, bueno, Óscar Reboiras, que é un autor galego, e que gañou por esta novela o premio de novela Galicia Rural, e se coa tamén aí nesa lista. E despois en galego igual tamén temos non tan claramente, pero tamén temos unha prevalencia da novela negra. Temos de primeiro o Asasinato na Casa Rosa de Arantxa Portavales, que non hai tanto tempo estuvo aquí na biblioteca, no club de lectura de novela negra. E despois tamén pues, o de Elena Gallego, por exemplo, o de Pedro Feijó, que tamén son libros de novela negra, Ata que a morte nos separe, ou Donde nacen as bestas. Pero tamén outros clásicos como Conta Xerezade, de Suso de Toro, o Clan das Barbies de Antía Yáñez, que tuvo moitísimo éxito na biblioteca, está de segundo libro máis prestado en galego. Chama a atención que tamén Os vellos non deben namorarse está aí entre os top. Sí, eu creo que se debe a unha mestura de lecturas obligatorias e tamén do propio interés que este foi o ano Castelao, dedicámoslle durante un tempo unhos estantes específicos a Castelao e iso pudo tamén influir aí no préstamo. E logo outra cosa que me parece interesante de sinalar, un libro sobre as pandereteiras que este ano, pues, o ano pasado, mellor dito, pues, se lles adicou ás letras galegas, non? Sí, ademais unha autora coñecida. Sí, o libro de Mercedes Peón, de Somos pandereteiras, que bueno, que era moi interesante, a verdad. Ou A vegetariana de Han Kang, o premio Nobel, que tamén foi un libro que na biblioteca pues, gustou un montón. E despois xa no que se refire a público infantil, sobre todo hai álbumes, A Horta de Simón, o A Meniña Furacán, o A mellor sopa do mundo, algúns bastante clásicos, e despois tamén algúns libros de materia, O corpo humano, Isto é rock,
que, bueno, que a veces tamén teñen que ver un pouco coas categorías que poñemos do reto lector, que como temos un estante específico para o reto, pois os rapaces collen moitos libros de aí, non? Sí, aí tamén se cola ese El hilo invisible de Miriam Tirado, que claro, tamén é todo un clásico para explicar os máis total. novos certas cousas. Sí. Ou por exemplo, e logo o cómic, el club del cómic Chiquigato, que este ano prestamos moitísimo cómic da infantil, e tamén se nota aí nos máis prestados. Chámame a atención que non se colara algo de Escuela de Monstros por aí polo medio, Sí, eu creo que o que non se cola Escola de Monstros porque temos moitos títulos distintos, e entonces ao mellor ningún ten tantos préstamos acumulados, pero si contáramos os préstamos de toda a colección estaría de primeiro probablemente. Mítico. Sí, e además o prestamos tanto en galego como que temos números o sea, temos títulos en galego e títulos en castelán e se presta todo. E xa para os máis novos, público infantil en galego, títulos así que nos apuntabas o de Isto é Red, Rock, e demais. O Corpo Humano. Tamén se cola un libro local, Zalairano Samaín, das rapazas de Ira López e das rapazas de Picariños, e bueno, e logo eso, A Gran Tribo, o Bos Días a Boa, o Miñoca e Coello, que tamén é un cómic para pequenos, dentro desta tónica deste ano que prestamos, a verdad, bastante cómic de infantil. Sí, tamén chama atención iso, por exemplo, Son Animal de Paco Nogueiras, estes libros sí, discos libro e demais. disco, sí. Bueno, Paco Nogueiras é un clásico tamén, ven en moitas ocasións a Xeves na Biblio, ao parque e todo eso, e digamos que ten fans na biblioteca. Creo que o ano que ven, cando faigamos esta lista, falemos desta lista de 2026, xa verás como se vai colar algún que outro nome pontés polo medio, Pois sí, se van a colar. Vas a colar moitos títulos de xente das Pontes, porque me xa ves que aquí xa temos unha representación tanto en adultos como en público infantil, e eu creo que o ano que ven seguramente teremos máis. Si, falaremos a mellor de algún nariz vermello e cousiñas así, xa verás. Pois entramos xa na tónica habitual deste recuncho dos libros, porque va de seguir agora co novo ano, pois con esas temáticas, o luns e de lo adicar a un tema, martes a outro, non vamos a seguir na mesma liña. Na mesma liña, sí. E que nos tedes preparados para esta primeira semana? Pois nada, para o luns sempre falábamos das novidades que temos tanto de castelán como de galego e tanto de infantil como de adultos. Para infantil vouvos a recomendar 2 libros, Ni los sueñes Goa, de Miriam Tirado. Antes falábamos de Miriam Tirado, que é unha muller que é consultora de crianza e que se dedica profesionalmente, digamos, que a axudar os pais e as nais a entenderse coas súas crianzas, non? E este libro está dirixido a un público, a uns rapaces un pouco máis maiores, a partir de 9 anos ou así, e conta a historia dunha rapaza que os seus pais pois acaban de separarse, e digamos que como ela vai aceptando esa nova situación, seu pai ten unha parella nova, como eso lle vai, digamos que afectando, non? E bueno, como ela o que quere fundamentalmente é estar tranquila e agocharse, digamos, detrás da tablet ou detrás de... E entón me parece, bueno, creo que son unha colección. Eu estou 9 libros, máis ou menos, de ver xa, non? Sí, na biblioteca xa temos 6, e a verdad que tamén é un libro que se presta moito, foi lectura obligatoria en algún cole, e me parece que, bueno, é algo que está triunfando un montón, e logo que é unha autora que, digamos que xa ten unha carreira, unha repercusión importante, tratando temas un pelín difíciles ao mellor de tratar con cativos e con que son, a verdade é que moitas veces empregar este tipo de libros cos máis novos axuda máis que nada, porque eu, por exemplo, sí que utilicei o de El hilo invisible, e sí que axuda, pois, que intentar chegar aos máis novos, pois, dende unha perspectiva un pouco máis doce, digamos así, certas cousas do día a día, certos problemas que non claro, son fáciles. Hai cousas que suceden, digamos, que os rapaces tamén hai que explicarlles, porque eles non permanecen axenos ás cousas da casa e á realidade, e me parece interesante eso, que haxa ferramentas que nos axuden un pouco para non ser tan crudos ao mellor explicando determinadas cousas. En galego temos unha historia de 2 mulleres que coñecemos moito, aqueles que pasamos por Santiago, que estivemos en Santiago moito tempo, que teñen ata figura propia ali na Alameda. Temos esta biografía que se chama Coralia e Maruxa, de Carica e Caridad Camarero,
É un libro que publicou a Deputación da Coruña, a área de Dereitos Civís da Deputación da Coruña, e digamos que para dar, un libro de formato así pequeno, cuadrado e con ilustracións, que para dar a conocer, digamos que a un público máis novo, a figura das Marías, non? Das irmás Fandiño, e da súa situación, digamos, que viviron aí como entre dous mundos, no? Todos eses problemas que tuveron durante a Guerra Civil e a posguerra, e como elas, digamos, que se refuxiaron como unha especie de mundo de fantasía ou unha tolemia que lles permitía pues, seguir vivindo, no? E a verdade é que me parece moi interesante que haxa estas ferramentas tamén para que os nenos vayan aprendendo, vayan coñecendo figuras que son importantes na historia galega. En Santiago, evidentemente, as Marías, está a estatua ali na Alameda, pero que unha hai moitos estudios sobre elas, temos bastantes cousas na biblioteca sobre esas figuras, no? E digamos que son como un símbolo. Creo que son como un símbolo, ademais, porque durante moito tempo creo que se pensou moito nos represaliados e todo eso sempre en figuras masculinas, porque a mellor participaron directamente na parte bélica da guerra e todo eso, pero non sei, a mellor non se tuvo tan en conta as mulleres que quedando na casa pasaron situacións igual de terribles ou máis terribles, non? E que tiñan que polo menos ser a cabeza de familia. Claro, e despois que sufriron violacións, foron humilladas, foron rapadas. Ainda hai pouco que estuve en Santiago, teño un amigo que de ali de Santiago e controla moito de historia e lle gusta moito, e me decía que moitísimas ocasións as iban a buscar de noite para que non durmiran, as levaban e dormían fora ao raso, e aí non se sabía o que pasaba, e cando volvían era terrible. E entonces este libro é máis amable porque está dirixido a un público infantil, pero entonces simplemente digamos que destaca o máis interesante da figura sin caer tanto no crudo, ¿no? Pero bueno, me parece que é interesante recuperar a chegar este tipo de historias aos máis novos e que sempre está ben. Para os que temos algunha idade máis, algún aniño máis ás costas, pois, que nos traes hoxe? Traigo, xa que a novela negra arrasa, traigo unha novela de intriga basada nun feito real, un true crime deste que agora está tan de moda tamén na ficción televisiva e na literatura. Chicas brillantes de Jessica Cole, non sei moi ben como se pronuncia este nome, ¿no? E que conta a historia de dúas mulleres que inician como unha especie de investigación para intentar entender ou descubrir que sucede cos asesinatos de dúas de súas amigas, e descubren así un asesino en serie moi famoso en Estados Unidos que se chama Ted Bundy, que se cree que matou a máis de 36 mulleres. Confesou 7. E bueno, e que tamén ten moitas hai moitas películas que se basan neste personaxe, non sei que, pero creo que este libro é moi interesante porque está contado desde a perspectiva delas, das víctimas, ¿no? Que non foron víctimas del de casualidade, digamos que lles caeu ao lado, igual que foron as súas amigas, puideron ser elas, e digamos que entonces é por eso que elas se obsesionan, non, con esta investigación. E bueno, me parecía que seguramente é un libro pues moi entretido, e entra dentro dese xénero de true crime, de autoficción, digamos, de libros que nos contan crímenes reais, ¿no? Como O adversario, por exemplo, de Carrer, que xa temos lido aquí no club de lectura, ou Sangre fácil de Capote, ou estes dentro desa línea, digamos. E para a literatura de adultos en galego temos unha rapaza de Lugo, a Nerea Pallares. Sí, Nerea Pallares, sí, que foi premio García Barros con esta novela Punto de Araña, que agora foi traducida ao castelán e polo que lín con moi boas críticas, esta novela, moi boas críticas. Bueno, unha novela que se desenvolve en Camariñas, e é bastante, bueno, ela vai a protagonista vai a traballar no Museo de Encaixe e de guía turística, e polo que lín é unha novela
que sobre todo chega pola escolla formal, digamos, de Pallares, que non fai unha novela así a uso, digamos, no? O que conta é moi interesante dentro de unha liña tamén bastante habitual agora mesmo na novela, que é novelas protagonizadas por mulleres, donde... Sí, por dar ese protagonismo que merecen, claro, exactamente, darlle a voz ás mulleres e tal, pero que además está contada con espacio, o sea, con fragmentos, dunha forma moi peculiar. E que dá eso, digamos, que lle dá un punto diferente a esta novela con respecto a outras moitas que tratan os mesmos temas, ¿no? E introduce tamén a geada e o seseo de maneira natural nos diálogos da novela e tal. Me parece que, bueno, que pode ser un libro moi interesante, e xa vos digo que acaba de ser traducido en castelán con moi boas críticas. Mira, ahora mesmo estamos abrindo aquí ao azar o libro, por exemplo, e ten algunhas partes que son como teatro, ten, digamos que é unha novela estilísticamente interesante. Non temos martes de cómic, porque nos imos de festa. Porque esperemos que os reis acorden de nós. Por certo, pídenche moitos consellos a hora de ter que regalar libros. Hai quen che preguntar en plan, mira, Anabel, teño que facer un regalo a un amigo que é así. Pois si, algunha vez me pasa eso, sí. Sobre todo para os rapaces e as rapazas, máis que para os adultos, pero sí que me pasa eso algunha vez, que nos veñen a pedir ao mostrador algunhas ideas sobre que lle poden pedir aos reis para que os reis tamén, claro, para que os reis tomen boa nota. Home, pois nada mellor que pedirlle consello a toda unha experta. Dicíamos que martes de cómic, por certo, eu espero que os reis me traian algún, estou esperando a que me traian comer as flores, a ver se hai sorte. A ver se hai sorte. Tú fuches boa? Bueno, máis ou menos. Pois entón seguro que sí, que non. Sei que algún deu rista seguro que me cae, porque puxenlle aí a Papá Noel que quería un libro de Alex Claver, o mellor caeme para Reyes, pero bueno, tamén lle pedí comer as flores, a ver se desta vez cae. Xa cho contarei para vinir a semana. Mércores sí que temos poesía. Sí, traigo vos un libro de Tamara Andrés, que se chama Irmá Paxaro, xa é un libro que ten uns anos, e é un libro de poemas para xuvenil, pero que se pode ler perfectamente, bueno, o lino, e me pareceu estupendo, creo que o público adulto pode disfrutar moitísimo igualmente. Conta a historia de dúas irmás, de como, digamos, que a vida as afasta un pouco, antes estaban moi unidas e digamos que chega un momento, digamos, en que a propia vida pues as afasta un pouco, ¿no? E esta ten un pouso así bastante melancólico, non sei, o desolado, pero a mí me encantou. Recomendo vos que lle botedes un ollo, é doado de ler, e un libro moi interesante, a verdad. Me chama a atención da biografía desta rapaza, así botándolle un olliño e demais, que estamos falando dunha rapaza moi nova, que ademais se encarga da dirección desa colección de Don Bate de poesía de Galaxia. Sí, bueno, ten máis libros de poesía para adultos e tal. Este libro é para xuvenil, pero xa che digo, é un libro que podería ler perfectamente, o sea, que se pode ler perfectamente ao público adulto, vamos. Vamos á miña sección favorita, xoves de libro e película. Pois en xoves de libro e película, nesta ocasión traigamos unha serie de televisión e un libro. Seguimos coa novela de intriga e traemos Terra Alta de Javier Cercas, que gañou no seu momento o Premio Planeta de 2019 coa primeiro libro desta serie, que despois ten 2 libros máis, nos que se completa a historia de Melchor Marín, que é o protagonista, ¿no? E ahora mesmo acaba de estrenar hai un mes ou non sei, a algo menos, Movistar a versión en serie, digamos. Pero dos 3 libros, do primeiro libro, de donde deducimos que si ten un pouco de éxito seguramente pues caerá na segunda temporada e unha terceira. E a verdade é que o libro está bastante ben. É un libro clásico de literatura e de intriga, pero escrito por un autor
que ten moito dominio do estilo, da literatura, coincide ao mesmo tempo que temos outra serie de Javier Cercas, Anatomía dun instante, que non ten absolutamente nada que ver con esta, tamén super interesante, e que además, bueno, eu vine e me rechiflou, me parece que está super ben feita. É un autor que adapta moitísimas obras, casi todo. Soldados a la mina, ademais, que adaptan todo o que cae nas casi todo o que fixo pasou a gran pantalla ou a pequena, ou a serie ou a película. Bueno, Os soldados de Salamina é sinceramente unha das miñas películas preferidas, é unha película que me encanta, que me gusta moito como fai Trueba as adaptacións ao cine, e me gustou un montón. E nada, unha serie de Eligio Montero e Eduard Cortés, e está protagonizada por Miguel Bernabéu e por Iván Massagué e por Marta Etura. Iván Massagué tamén, que o temos aí en a adaptación del Cuco de Cristal. Sí. Tamén é un clásico nese tipo de traballos. Tamén é un clásico nese tipo de adaptacións, efectivamente. Nada, pois recomendo vos que lle botedes un ollo. O protagonista é un enamorado da literatura, desde non desvelo nada se vos digo que estuvo na cadea, sabe ao principio de todo da novela, e aí empezou a ler masivamente, e tamén hai unha biblioteca por aí que aparece un rato. Pregunta, porque fai de moita xente que lle gusta ler e despois ver tamén a película ou a serie. Ti es das que primeiro lee o libro, despois ve a adaptación cinematográfica ou a serie, ou cando sai a serie esperas primeiro a ver a serie? Porque moitas veces non axuda moito ver a serie, non? Eu leo o libro, e despois, se me interesa, se teño curiosidade, pois veo a serie, e se vexo a serie normalmente é que non teño intención de ler ese libro. Pero hai adaptacións que son malísimas, hai que recoñecer que hai adaptacións que... Bueno, e tamén sucede ao revés, tamén hai novelas normalillas que dan como resultado obras de arte no cine. Estou pensando, por exemplo, Extraños en un tren, é unha novela normalita de Agatha Christie que dá unha película espectacular. A mí gustoume moito El desorden que dejas. A serie. Me gustoume moitísimo esa adaptación que fixeron do libro. Gustoume incluso por momentos máis que o libro. A mí tamén me gustou máis que o libro, sí. A nivel ambiental e todo eso me encantou esa serie, estaba moi ben. E bueno, ahora voume poñer a ler El Cuco de Cristal despois de ver a serie, a ver como me vai, a ver que suizo saco dai. Rematamos venres con autora do mes, e comezan xaneiro vai estar dedicado a quen? A Luz Pozo Garza. Imos a dedicarlle este mes de xaneiro á poesía e a unha figura imprescindible da literatura galega. Non morreu hai moito, con unha idade moi avanzada, 90 e pico de anos, creo. É unha muller que naceu en Ribadeo, e que ten a súa obra máis coñecida é o Códice Calistino, que tivemos que ler todos na escola, eu non, afortunadamente, porque non sei yo, e a verdade é que me parece interesante recobrar un pouco, porque o que temos falado moitas veces aquí no Recuncho, que hai veces que hai clásicos que como os damos por descontados non os lemos, e a veces volver outra vez a eses nomes sagrados, digamos, da literatura está ben. Nos na biblioteca temos uns cuantos libros dela, además un libro dedicado a Ribadeo que é precioso, e bueno, hoxe solamente presentamos a autora, pero ao longo destes programas de xaneiro pois iremos falando máis da súa faceta, porque tamén foi académica na Real Academia Galega, bueno, digamos que ten moitas cousas que son interesantes para comentar. Neste primeiro reconcho dos libros deste ano falamos moito de mulleres. A marxe de Javier Cercas, imos rematar tamén cun nome dunha escritora local, muller, por suposto, porque o venres vadesnos recomendar tamén un nome dunha muller e unha obra de aquí das Pontes. Pois recomendamos vos tamén, e moita poesía estamos tendo neste programa tamén. Recomendamos vos Fume de Cerna de Ofelia López. Ofelia é unha das mulleres que participaban do grupo poético Alalá, que se ven de desfacer aí pouco tempo, e este foi o seu libro en solitario, e realmente é un libro moi chulo, moi interesante. Son uns poemas doados de ler, pero que
creo que o título é moi acertado porque van moito á raíz, van moito á cerna das cousas, digamos, non? É unha persoa que ten un vocabulario, un coñecemento do rural, do agrario estupendo, que se reflicte completamente na poesía que fai. E me parece que pode ser unha boa recomendación que pode disfrutar calquera. Por certo, este ano imos ter novamente reto lector, agora que comeza 2026. Temos o reto lector, xa temos as novas categorías do reto lector e xa empezamos a prestar libros esta semana para o novo reto. A verdade é que a mí parece unha iniciativa moi interesante porque, por exemplo, eu que son das que participan no reto lector, se non fose polo reto lector, habría xéneros que non tocaría. Claro, sí. O reto lector axuda a ler cousas que a mellor en outras ocasións non se te ocurriría levar, por exemplo. Tamén axuda a ler no sentido de sabes que queres acabar o reto e entonces polo menos ese libro ao mes pois o lees, non? E este ano tuvo bastante éxito o bonus, esa 13 categoría na que se lía un libro e unha peli que vamos a repetir un libro que fose levado ao cine ou a unha serie que vamos a repetir este ano e que levaba aparellado como regalo unhas entradas para o cine. E digamos que mesturar esas dúas cousas, no, tuvo bastante éxito nos participantes do reto. A mí recoñezo que o que che comentaba, por exemplo, categorías como poesía ou cómic, eu non sou moi fan desas cousas, e por exemplo tamén o que é a categoría de autores locais, eu se non fose a mellor tamén polo reto lector, por descoñecemento, o mellor, porque sí que pensas que, por exemplo, sí sabes que fulanito sacou un libro, pero a mellor despois esqueceste do nome polo que seña, deixalo aí un pouco non como apartado, non? Hai algunhas categorías que a mellor estou pensando, por exemplo, a veces tamén cando temos categoría de ensayo, que a mellor a xente non ten tanto costume de ler e que despois lee cousas que lle gustan moito, ou por exemplo xente que non lee habitualmente en galego, que lee en castelán e que logo polo reto leva libros en galego e digamos que se lle caen os prexuicios no sentido de que a mellor pensaba que iba a ser máis complicado, máis difícil ou máis, e non. E entón, digamos que é unha boa ferramenta para animar a xente a ler e para animar a xente a ler todo tipo de cousas. Por certo, xa estás preparando presentacións de libros agora que chega xaneiro? Temos nomes propios por aí? Pois xa temos presentacións de libros. Esta semana mesma temos a primeira presentación do libro, para a seguinte temos outras, xa falaremos no próximo vindeiro programa desa nova presentación. Outro autor local, últimamente temos un boom literario. Sí, a verdade que, por iso digo, os Reis Magos poden facer moitos agasallos locais. Temos un boom literario de ponteses e pontesas escritoras. Pois un rapaz que é moi novo, además, Anxo Vidal, que todavía está aquí no Instituto das Pontes, e que publicou un libro que vai sobre unha novela que vai sobre a cuestión do bullying, da homofobia, e que se titula La voz que no dieron callado. Convidamos vos a todos este sábado día 9 de xaneiro, este venres día 9 de xaneiro a 7 da tarde teremos a presentación deste libro. Animádevos, vide, acompañar a Anxo. E cada vez está traballando xa noutra cousa. Claro, es que é maravilla. Non sei se te digo que temos varias presentacións pendientes de autores locais, o sea que felicidade absoluta. Pois, Anabel, un placer compartir este primeiro recuncho dos libros do ano contigo. O vindeiro luns máis, falaremos de máis literatura. Tamén repasaremos que daba de si esa presentación dese libro de Anxo Vidal e seguiremos falando de novas actividades que nos propoñedes dende a biblioteca. Graciñas. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.